Comeza a miña intervención con moita presión. Veño coa advertencia clara de que non tedes medo e que tedes fame. Entón, xa é unha presión importante. Bueno, comezar dicindo que esa fame durante séculos pois foi paliada polo traballo de moitas mulleres e de moitos homes. E aquí temos algúns deses vestixios, non? Que quedan mesmo nos nomes dos lugares, como é a Praza dos Ovos, ou como son tantos lugares que quedan nos vestixios das fotografías de Ruth Matilda Andersen, dos mercados, de todos eses lugares onde estaban as mulleres cas cestas, cos polos, con imaxes que nos resultan hoxe inéditas moitas veces, non? De como se están mesmo pois quitándolle as plumas aos polos nas propias prazas de venda, ou todos eses mercados cos queixos das mulleres que viñan de Curtis, que viñan de Abegondo, que viñan de Cesures, de tantos lugares, non? Tantos produtos que forman parte das necesidades que tiña a todas as persoas que vivían na cidade, que non era tanta cidade como era hoxe, porque estaba chea de hortas que formaban parte de lugares que hoxe están urbanizados. Pero eu quería, nesas loitas de mulleres, quero traer algo aquí á memoria, que é unha das que foi a maior revolta do século XV a nivel europeo, que foron as revoltas irmandiñas. Esas revoltas irmandiñas moitas veces visualizámolas e pensamos que ao mellor teñen pouco ou non teñen tanto que ver cas mulleres. Sabedes que un dos motivos ou un dos símbolos daquela opresión tan tremenda que tiñan as persoas vasalas, que había un mundo de grandes propietarios e un mundo onde moita xente traballaba para eles, tiña que ir dar días de traballo ás propiedades dos señores, tiñan que dar parte do que colleitaban eses señores, moitas veces tributos que non lles quedaban nada, pero unha das expresións que é moi simbólica é o dereito de pernada. Non sei se lembrades o que é o dereito de pernada, pero o dereito de pernada foi unha cuestión legal ata o século XV, no que os señores tiñan o dereito de, cando se casaba alguén que dependía do seu señorío, poder estar o día, a primeira noite da noiva, cando se casaba, ter o acto sexual coa noiva, pois con esa muller que pertencía un pouco ao ámbito da súa propiedade, non? Ese señoría chegaba ata o corpo das mulleres. Isto non é banal porque durou séculos, desde a época dos visigodos ata o século XV. Un dos motivos de aquelas opresións tan grandes que se pon de relevo, pois era aquel dereito mesmo da vida das persoas que vivían ali, non? Un dos últimos xulgados por esta cuestión, como anécdota desas persoas, dese mundo onde había unha opresión que viña desde a igrexa, desde os grandes señores feudais, pois é que unha das persoas últimas xulgadas foi o arcebispo de Santiago, Rodrigo de Luna. Foi as persoas últimas xulgadas polo dereito e o abuso dese dereito de pernada, non? Tamén o señor Fadrique de Cubión, señores feudais, non só do ámbito da igrexa, senón tamén grandes propietarios. Houbo loitas importantísimas do pobo, de un pobo en gran medida labrego e en gran medida das mulleres. Por exemplo, daqueles nomes que nos quedan das revoltas irmandiñas, temos, por exemplo, o nome de Xoana de Castro. Non é esta única loita. Se nosotros miramos as loitas en Oseira, en Sofán, aquí cerquiña, en Carballo de Bergantiños ou outras loitas, probablemente se miramos as loitas agraristas sempre nos veña a imaxe en Basilio Álvarez ou estes grandes homes, estes grandes persoeiros, pero se miramos nos datos de as persoas que morreron, pois sempre nos aparecen aí mulleres e mesmo nenas. No caso de Oseira, María de la Paz Fernández, unha nena de 14 anos, Manuela González, unha muller que estaba grávida naquele momento, esperando un bebé. No caso de Sofán, 4 mulleres, tamén algunha con unha cantidade importantísima de fillos. E se vimos así ao longo da historia, nos principais loitas contra que? Pois loitas moitas veces contra a opresión dos caciques, contra a opresión da igrexa, contra uns impostos absolutamente inxustos. Pois aí estaban as mulleres na primeira liña. Unha das grandes loitas que tuvo este país foi, sen dúbida, a loita das encrobas, cando se intentou poñer a central de Meirama, a mina de lignito e a central de Meirama.
Se vosotros colledes a prensa dese ano 76, prometíase que non era pouco impacto, as persoas non iban ter un problema para seguir vivindo alá. Hoxe se vades ali, vedes un gran burato cheo de auga. Pero antes nese gran burato había máis de 400 familias vivindo e había hortas, había os medios de vida de moitas persoas que foron vendo como pois directamente a acción de poñer esa gran instalación mineira aí, pois se supoñía desde como vían como se estaba derrubando a igrexa, o cemiterio, as casas. Foi unha loita moi importante que trouxo no ano 76 aquí unha movilización na Coruña con máis de 5.000 persoas. O ano 77, unha das maiores movilizacións no monte de defensa da terra. E onde estaban as mulleres? Diante da Garda Civil. Había a estrategia de poñelas diante porque se pensaba que iba a ser a represión probablemente menos violenta. Xa vedes que eu dixen que nas loitas que estamos enumerando sempre hai mulleres mortas. O sea, estaban nunha loita diante da Garda Civil en primeira liña cos seus paraugas, cos seus panos, cos seus paraugas, en un momento, ano 76, 77, plenamente época franquista. Quer dizer que, imaginadevos as garantías que podían ter as persoas que se enfrontaban ás injustizas e ao poder establecido, non? Eu tamén quero lembrar a moita solidaridade que houve naquel momento. E antes falastes dun momento de solidaridade desde aquí, desde a laboral, desde o estudantado, e aquí, por exemplo, morreu Emilio Suárez Valdés, un rapaz de 17 anos que estaba a colgar unha pancarta denunciando toda aquela opresión nas encrobas no teito da Universidade Laboral. 17 anos tiña Emilio Suárez Valdés. Esta é parte da nosa memoria. A nosa memoria non é unha memoria de xente calada, de xente que non loita contra as injustizas, é unha memoria de loita. Moitos dos